coincido absolutamente con Roy, non? Sinceramente, eu creo que o debate sobre o Estado da Nación deu comezo nese debate a campaña electoral, sinceramente. O sea, decir, xa están dende o goberno, tamén dende a oposición, están xa en campaña electoral. É moi perigoso que o goberno, é dicir, un goberno de Pedro Sánchez que xirou hacia a esquerda para, de alguna forma, arañar, comer, fagocitar os votos de Podemos, pois que xa entrara en campaña electoral. É dicir, esas medidas, ademais de ser improvisadas absolutamente, que isto é unha das críticas, non, que tanto as grandes empresas do sector da banca, do sector das enerxéticas, e están recriminando o goberno, vale, moi ben, impuestazo, que xa de por sí temos que ver se existen ou non eses ingresos caídos do ceo, como di o goberno. É dicir, hai que evaluar de onde provén, como ben decía Roy, eses ingresos extraordinarios, non? Hai que ver se existen efectivamente eses ingresos extraordinarios, porque o goberno non está dando cifras, non está dando datos, o que está dando simplemente son políticas, son medidas improvisadas absolutamente que non están, digamos, de ninguna das formas pois acotadas. Entón, estamos xa, insisto, en campaña electoral, estamos con medidas improvisadas, con medidas populistas. A mí me preocupa moito, sinceramente, que ningunha das panaceas, que ningunha das solucións máxicas, non, que puxo o goberno encima da mesa, me refiro, por exemplo, a esa illa enerxética, me refiro, por exemplo, a esa bonificación de 20 céntimos nas gasolineras, pois que ningunha desas medidas haxa funcionado. É dicir, hemos visto que o aumento de precios nas gasolineras pois comeu esa bonificación de 20 céntimos. Estamos vendo que agora por fin, pois Pedro Sánchez logra que os españois, non, pois paguen xa o mesmo pola luz que pola compensación do seu tope ao gas. É dicir, porque claro, cando nos explicaba Pedro Sánchez o tema da illa enerxética, non nos explicou que a compensación, é dicir, a diferencia entre o precio real entre ese tope, pois esa compensación a tiñamos que pagar os españois, os consumidores. E isto mesmo vai a ocurrir con estes impuestazos. É dicir, que é evidente que as grandes empresas van a repercutir no precio final, por lo tanto, nunha subida de precios, pois ese impuestazo do goberno. E que é máis que evidente. A mí o que me preocupa moito é o que dixo, por exemplo, a ministra da Hacienda, María Jesús Montero, di palabras textuales: na norma temos contemplado que se vai a prohibir a repercusión do gravame ao precio final. Pero non se han dado conta que iso é ilegal, que estamos nunha economía mixta pero de libre mercado, que o goberno non pode, como lle saia das narices, pois modificar o precio final dun produto. É dicir, como di a ministra da Hacienda que vai a vixiar e que vai a impedir que as empresas deriven nos consumidores no precio final, polo tanto, esa subida dos impostos? Non pode facelo, non ten nin os recursos o Estado para vixiar todo e non ten a capacidade legal tampouco para facelo. Isto é máis que evidente. O que tamén é máis que evidente é que Bruselas e o Banco BBVA han retrasado ata o ano 2024 a recuperación económica con un PIB en España que aínda non está a niveis previos da pandemia. Mentres que a zona euro, por tanto, o noso entorno europeo está crecendo en positivo por encima dos datos previos á pandemia, e España ainda está a puntos por debaixo. Estamos vendo que a Comisión Europea prevé que a inflación alcance de media este ano en España un 8,1%. É dicir, por encima dese 7,6% da media da zona euro. Estamos falando de que este 10,2% de inflación histórica, é dicir, fai 37 anos que non víamos a inflación en España, é a inflación máis grande, é a máis grande de todos os países con economías fortes de non europea. É dicir, de todas as economías grandes, España é o país con unha maior inflación. Podemos falar tamén da inflación subyacente, 5,5%, aquela que elimina a volatilidade dos produtos enerxéticos e a volatilidade dos alimentos sen elaborar. É dicir, esa inflación que nos di canto máis pobres somos realmente. Está no 5,5%. Tamén datos históricos. Estamos falando de que o goberno efectivamente está en récord de recaudación. É dicir, 15.000 millones máis de euros que vai a recaudar neste ano de superávit. E o goberno non conseguiu, ou non quiso, mellor dito, baixar a maioría deses 16 impostos que subiu o ano pasado, no ano 2021. Non está baixando impostos. Como é posible que non deflacte o IRPF cando está en máximos de recaudación para aliviar a presión fiscal dos españois e que, por lo tanto, teñan máis diñeiro nos seus bolsillos e que podan reactivar a economía vía consumo?
Como é posible que non haxa deflactado o IRPF? É dicir, como é posible que estemos en indicadores macroeconómicos tan negativos en España? O único positivo é o empleo. E o empleo é, como bien decía Alberto Núñez Feijóo, a pesar de que o han criticado por todas as partes, existen fijos discontinuos. É dicir, estamos nun empleo precario e de estacionalidade, non? É dicir, o que se chama fixo discontinuo. En canto paso o verán, estas persoas que están en fixos en un goberno que subiu tanto o empleo van estar como quen di no paro. O sea, efectos prácticos van estar no paro cando remate digamos, a xornada de verán. É dicir, estamos nunha serie de indicadores moi negativos en comparación co resto do noso entorno europeo. Das grandes economías, decía o Banco de España, un organismo independente do goberno, decía que España foi a economía grande da Unión Europea que peor o fixo. Isto decía o Banco de España. É dicir, es que hai unha serie de indicadores que non son factibles nin posibles e que van a arrasar, eu creo, nas urnas, efectivamente, o goberno.